tal, señoras e señores? Son as 6:25 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Ademais, a Voltas co Prato de venres. Polo tanto, hoxe estamos de festa. E se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto. Seguídenos nas redes sociais, @Voltas co Prato. Aí temos todas as receitas de todos os días do ano, incluso de hoxe venres, para quen queira facela durante a fin de semana. Receitas maravillosas que cociñan dúas persoas extraordinarias. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Merchi Rodal. Un aplauso por eles. Mira, que se encontrou? Menudo pasitos que se pegou. Que pasa, non che chegou o tempo? Estou adiantando cousas, non digo máis. Non digo máis. Mira, voulle contar... Voulle contar unha cousa a Galicia. Antes de empezar o programa, quería poñer unha pota a ferver e dixeronlle, pon a baixa que despois ferve mentre está presentando cañotas. Pon a baixa. Non houve maneira. E agora entrou, subiu-lle o lume á pota. Por se acaso. Ten que ferver, ten que ferver. Bueno, por nada. Pois isto é unha auténtica maravilla. A verdade é que dá gusto. Bueno, Xulio, como estás? Con todo apagado. Estás ben? Teño todo apagado. Estás preparado? Moi ben, sí. Sí, con todo apagado. Merchi? Coa pota acendida. Bueno, pois imos cociñar a ver que nos trae Eva de Narón. Ola, son Eva de Narón. A receta de hoxe é papillote de verduras. Estender nunha folla grande de papel aluminio, poñer as verduras crudas no centro, botar por enriba un bon chorro de aceite virxen extra, cerrar moi ben en forma de empanadilla grande e os bordes estruxando como se fose un caramelo. Meter nunha bandexa do forno de 20 a 40 minutos. Cando o papel aluminio inche e que xa van indo, sacar e esperar un pouco antes de que baixe o vapor e abrir con cuidado. Unha cousa parecida ás palomitas cando facemos no microondas. Cando abrimos emplatamos e quedan todas as verduriñas iguales, preciosas, con esas cores brillantes e ben cocidas. Eu as acompaño cun filete de pavo a prancha. Gracias. Chao. Acabo de flipar con Eva, Acabo de flipar. Tiño todo apuntado, bichis. No, eu non lle vi nada apuntado. Como non? Estaba como... Sigue, Tiño claro. todo paso por paso. O sea, todo aí taca, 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 taca. Moi ben, Claro, porque é cociñeira. Que maravilla, que maravilla. Bueno, dixo que había que ter moito tino, non? Cas receitas, o vapor e demais. Bueno, papillota, que é o que dicía Eva que vai cociñar. Xulio Mato, vas seguir o pé da letra? Tal cual. Con outras... Eu vou facer unha cociña en paquetiños tamén. Unha papillota. Vale. Un papillo. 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 Porque como movimento francés hai que dicir papillo. Vale. Pero bueno, papillota. O que pasa é que eu fago pemento vermello, pemento verde, ceboleta e cabacillo. E non lle podes chamar paquetes. Cando dixo Paquetes pemento ti. vermello señalou o verde, cando dixo pemento verde señalou o É que é un vermello. pouco disléxico. Claro, tamén. sí. O sea, el, cando... Sí. Ao final a axuda vai vir por min, non? Sí, exactamente. Bueno, e vou acompañar con queixo. Vale, entón, verduras e queixo por parte de Xulio, non sei o papillo. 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 E Merchi Rodal, Eu vou facer tamén un sobreciño, pero vou a ir á versión italiana. Entón vou facer un cartoccio. Espagueti con frutti di mare. Un cartón, ou? No, Sí. envólvese igual ou en albal ou en papel de forno e vai ao forno. Se queres un pouco de cartón, eu teño... Sí. Cartocho. Especialista en cartocho. Teño moito cartocho. Se queres un pouco. Bueno, señoras e señores, cociñamos papilloto, se non voltas co prato, marchamos con Merchi Rodal. Veña, imos aló. Cartocho de Merchi Rodal. Un paquetiño que vai a ir ao forno. Pero primeiro, como son espaguetis, hai que facelos un pouquiño na tarteira. Por eso está a auga fervendo. Espera. A ver, que? Acabas de dicir que vas utilizar espaguetis. Non ves aí os espaguetis? Pero como vas facer un paquete con espaguetis? Primeiro os vou cocer un pouco, os deixo al dente Vale, que máis? e despois mesturo co frutti di mare Sí. e despois todo xunto vai ao forno. E Pero que termínase che de pasa? facer no forno. Pero que che pasa? Por cuá? Al dente, por cuá? Se hai alguén que saiba falar un pouquiño máis de italiano que Merchi Rodal, que nos chame. 664 483 419, o teléfono da Voltas co Prato. Queremos saber se vos facedes, como se chama? Cartoccio, espagueti al cartoccio. Cartoccio ou papillota, que é o que fai Xulio Mato. Chamade e recordade que repartimos cartiños. 50 euros dunha vez e 50 doutra. No Voltas co Prato da Televisión de Galicia. E ademais, hoxe temos marisco aquí para enterrar. Lemos Marisco. lagostinos, temos ameixas, Moi ben. uns mexillóns e tamén luras. Lures. Vale, pareceme maravilla. Se ten un O que- aspecto... Mira, fixadevos que aspecto tan chulo ten. O que teñas na casa, admite un pouco o que teñas, o que che guste. O sea, os teus paquetes poden ser do que sexa. Neste caso falos de frutti Claro, di de mare, marisco. pero podense facer de outra cousa. Sí, claro, pero a mí gusta o marisco. A ti gusta o marisco? A mí me encanta o marisco. Bueno, pues vamos a facerlo de marisco. Vale, perfecto. Ademais, ti eres de Cangas.
Pois iso. Es de Cangas. Cal é a comida favorita dos cangueses e das canguesas? Home, ali comese moito peixe, Sí. non? 3 veces a semana, peixe seguro. 3 veces á semana? Sí. En serio? De verdade, digo, polo menos na miña casa. Non sei se todo o mundo en Cangas come así. Xa. Bueno, Merche fai un pouco de trampiña porque fai unha receita italiana e nunha francesa, utiliza marisco, entón teno medianamente gañado, imos ver que é o que fai. Medianamente solo. Xulio Mato. É isto? Este debe ser dos anos 20, como a ti, eh? Home, claro. Mais ou menos. Como é cando che empezou a ti o cartocho. A ver, contame, Xulio Mato, que vas allo, facer ti? aceite, ceboleta, pemento vermello Moi ben. e pemento verde. Un Vale? aplauso para Xulio Mato que sabe os colores. Moi ben. Moi ben. Vale, e vou utilizar este papel. Papel de forno. Vale? Vale. Papel. Enhorabuena a Cañotas que sabe diferenciar un folio dun papel de forno. Bueno, entón con isto vamos a facer o paquetiño. Vai ir unha cama de verduriñas salteadas así a lume bravo, ves, que teño a tope. Simplemente as vou brasear un pouquinho, Vale. que se tal. E por riba vou a meter uns trociños de queixo de cebreiro, pero xa aliñado. Que rico, eso. Entón, eso, vai ir soltando o seu juiño, vai impregnar as verduras e vamos facer unha amalgama moi chula. É unha pregunta, pero o queixo non vas pasar pola tixola, non? No. Vai ser fresco. O queixo non vai ser así cociñar cortado. no forno. Ah, despois no forno. Claro. Vale. Pois que guai, vai pasar polo forno, claro. Claro, paquetiños. vai pasar todo polo forno. Ajá. Verduras, eu meto estas, pero bueno, como biches a convidada, Eva trae coliflor, brécol, tal. Podemos meter o que queiramos. Estou vendo que deixes a pel Claro. da cabaciña tamén, o sea, Sí. vai ir todo. Claro. A pela cabaciña é super comestible, non é nada dura, nin nada. Eu pregunto. Sí, a da cabaza é coiro, pero isto é moi... Vale. E aparte despois vai nos dar un toque de color moi bonito. Moi ben. Entonces, Temos esto simplemente a versión de... Podemos decir de... como diría eu, Xulio Mato. Arranca. A tua versión, que me quedei pillado. A miña versión da papillota. De horta. Ajá. A versión de horta e ela Sí. ten a versión de mar. Eso é. Moi ben. Entón, mira, un poquinho de sal. Para axudalo a Eso suar. é. E vamos a botar unha pimenta tamén. Tamén para salgalo. Sí. É para Para que teña un poquinho de sabor. Sí. E agora, como teño aquí varias ervas que vou utilizar despois po queixo tamén, vamos a botar aquí un poquinho de romeo, vale? Perfecto, que pasa? Necesito que me avises dentro de 7 minutos. Acabo de poñer os espaguetis a cocer. Cronometra, Cañete. Escoita. Sí, dime. Eu que me trabuco con nada, penses que vou ser capaz Fai calcular magia. os 7 minutos? Fai magia. Xente da casa, calculade os 7 minutos, por favor, a Merchi, vale? Non lles podo calcular eu, tedes que calcular vos, desde a casa. E agora sí que veña a nosa convidada de hoxe a ver que lle parece a receita a Eva de Narón. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Eva. Ven por aquí. Pero que ben ule. Verdad? A que sí, dá gusto, eh? É que guapo ves. Ai, gracias. Gusto de moito, ¿verdad? É que son así. Sí, eres así. Sí, son así. Son así. Bueno, chivaronme, dixeronme que era superfan do programa. Me encanta. Sí. Desde que os coñecín. Desde que empezamos? Sí. Joder, moitas gracias. Que guai, que guai, Me encanta. eh? Así dá Verano, gusto. inverno, sempre. Pero non o vexo o mismo día, o vexo o día seguinte, porque traballo sempre claro, de tarde. velo na guarda tele ou así, ou no rebobina. Ves? Da igual. Que maravilla. Eu o vexo cando podo velo. O caso é velo, non? Sí. O caso é velo. O caso é velo. Estar Vente, aquí. vente, que vamos ver o que fai Merche Rodal. Vente por aquí. que, de Vente verdad. por aquí. Está alucinando, está como... ¿Qué? Esto impón. ¿Qué? Esto moi alto, non? No, tampoco Hola, Eva. tanto. Hola. A ver, vente por aquí. É moi Vente alto por esto. aquí. Mira, moi teño alto. cocendo espaguetis Ponte por un lado. Estou abrindo as ameisas e os mesillóns É que ule. porque vou Guau, ule facer moi ben un isto. papillote italiano que se chama cartoccio. Cartocho. Cartocho. Sí. Así. Entonces xa está aberto. Faltanos aí un par de meisiñas, pero vamos a ir sacando que está aberto para Ai, como un me platiño. gusta. Rosa. Mira polo que dixo, eh? Mirade polo que dixo. O sea, por isto. Son moi rosa, eu. Bueno, que che parece que está facendo Merchi? Que me encanta, que me encanta marisco. É moi ule. distinto ao que propoñes ti. Sí, é moi diferente, pero bueno. É que todo, na Estaba cociña todo é boísimo. experimentar. Claro, é que hai moita xente que moitas veces que di a cociñar- a papillota sí. só pode ser de 4 cousas. No, Pero non. Facémolo do que nos dé a gana. Sí, No, podes facerse de marisco, Do de que espagueti, sexa. de peixe, de carne, verduras. De espagueti, De eh? Eso, como fai Cuidado cos Xulia. dedos. Estou alucinando con que lle faga espagueti, eh? Sí, eu Con que tamén. faga con espagueti, é unha Tamén, cousa... é unha cousa que non...
Con espagueti non... Nunca o vira? No, Bueno, de non mes se me pintache ocurría. ben, non? De momento. Sí. Pois vamos ver o de Xulio Me ule ben. Veña, arrímate aí a Xulio. E aquí Hola, Eva, tamén. benvida. A ver, conta Bueno, pues mira, eu teño aquí Aquí unhas me verduriñas une- do xeito que ti dixeche, pero eu salteas un poquinho primeiro, porque como Podes temos escribir, pouco es que tempo, No, porque xa me... mira, xa ten un poquinho de romeo, Oh, sal, que rico. pimenta, aceite e allo, vale? Ceboleta, pimento vermello, pimento verde Sí. e ceboleta. E cabaciño, perdón. A cabaciña. Entón, ahora que facemos é, poñemos unha camiña con estas verduras, Ala. Que guai. pero vou Ai, apoiar, como que se me me gusta o mandou. pimento. Gusta o pimento? Me encanta. Pois E a entón vou cebola. meter un poquinho máis de pimento, vale? Sí, eu para así, a mí é que me gustan todas Mira, as verduras. o bo da encantan as papillota é verduras. que leva moi poquinha grasa, como ves, cañotas, que Sí. Eva Sí. xa o sabe, pero ti non, como ves non hai mellor. nada de aceite. Hai que cociñar sin grasa. Vale, Moito vale. máis, Aceite moito virxen máis extra. saludable. Non leva casi nada, claro, non leva nin casi Claro, nada de porque aceite. Eso, no, é mellor un así. Sí. Sí. E agora este queixo aliñeino Aceite cun non poquinho uso, de xa. allo. É queixo do cebreiro, eh? Gustacho queixo do cebreiro? Sí. Pois mira, pois de momento vamos acertando, pero vamos Que me acertando os encanta dous. o queixo. Eva, hai algo que non che guste? As coles de Bruselas. Vale. Bueno, pois coles de Bruselas non lle metemos Non podo. así. Menos mal, menos mal. E as habas Mira. locas. No, o sea, as favas novas nada. Mira, superimportante. As habas Vale, vale. locas. Espera, Xulio, Super importante, cañotas, deixar Non un me- poquinho non me de gusta espacio nada. para que cando esté cociñado hinche. Vale? Entón agora vamos a doblar. De papel de forno normal. Sí, Vale, entón, ten que quedar ben Teño que pechado, tocar, non? teño Tiene que que quedar ben pechado, eso, claro, é que senón se vai... Claro, isto como vai vai crear todo. vapor dentro, Sí. ten que quedar con ese espacio. E vai cociñando tamén, non? Isto Non xa sei. ten que ir claro, po forno. sí. Claro, vais a cociñar todo no seu jugo. Vai soltando o jugo o queixo, o sea, o suero do queixo, a verdura, Claro, o e se vapor, fai tal, todo. entón, cociñas, Pois, Xulio, antes de ir ao forno, rico. antes de ir ao forno, teño que preguntar a Eva cal das dúas crees ti que che pode gustar máis? Ui, me colles. difícil, eh? Cheguei aquí e me gustaba... pero ahora creo que me gustan máis as verduras. Minipunto, damos un minipunto a cada un. Sí, eu creo que sí, vamos a empezar... con Eva está un- nerviosísima, Está É que- nerviosísima, Eva. No, que son así, eu son É así. Sí, son Moi así. quieto, como se di, Son non? así. Bueno, pois vouche pedir que sentes o cun pouquiño ali Despois na teño que cadeira. saludar, vale? Despois chámote, vale? Despois teño que saludar. Sin problema ningún. Un aplauso No, para si no Eva, me que está matan. con nosco. Ali, Gracias. Ali, Eva. Vamos ao forno, Xulio Vamos, Mato, venga, veña. vamos allá. Tempo Pois e mira, temperatura, o meu. forno a 200 graus e vámoslo deixar uns 10 minutiños hasta que se nos hinche ben o papel. 200 graus, 10 minutiños. Eso é. Queres algún son especial, non? O que ti queiras. O que, Dame igual. o que queira a xente de son deste programa. Ese, por ese, exemplo, ese, perfecto. Ben nos vale. Vas facer máis, Vou non? facer outro máis e xa me poño ca segunda parte. Moi ben, pois vamos falar coa xente da casa. María Jesús de Mesía, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, de María Cabruy. Jesús, ti fas De papillón... Cabruy. Como, perdón? Cabruy. Non sei... Ah, vale, Carluís, vale. Cabruy é de Vale. Mesía, pero... Pero é Cabruy. Mesía, é Mesía. Sí, é Mesía, no te pero líes, parroquia cañotas. Cabruy. Vale, parroquia Carluís, se queda apuntado. Vale. Queda apuntado. Mira unha cousa, ti fas papillota ou non? Hai tempo que non. A ver, sí que me gusta experimentar na cociña. Ajá. Sí que me gusta. Sí. E as verduras gustanme moito. Pero, Fajo claro, pero digo eu que a papillota non ten por que ser de verduras, pode ser de calquera que cousa. pode ser de calquera cousa, exactamente. Pero que a mí gustanme moitas verduras. Ah, vale. E si, tes ti horta na casa ou non? Sí, teño unha pouca horta. A Ui. mí non me gusta ir á horta, Non che gusta ir? Vai, Pero porque dá moito tela, chove. non? Non. Gústame comela. Non, xa, far ben. Bueno, mandamos un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queires, que Mesía está unha patada de ordes. Sí, está cerca, sí, calquera momento. Por vente Sí, cando anímate. queiras. Un Espérate bico aquí, grande. María Jesús. ¿Eh? Un bico Vale. grande, que te esperamos aquí, vale? Vale, de Veña. acordo. Hasta loguiño. Hala. Chao. Veña. Oye, Chao. o de envolver comida para cociñala non é unha modernidade, ni moitísimo No. menos. Mais ben, todo o contrario, porque antes de que houvese papel de cociña ou aluminio, xa asabamos alimentos envoltos en follas de berza, coles ou o que houvese polas nosas latitudes. Porque sí, esta técnica de cociña só ten cousas boas. É sinxela e rápida, conserva sabores e potencia as cores de verduras e hortalizas. Iso sí, lembrade un par de cousas importantes. Hai que pechar ben os paquetiños e axustar os tempos de cocción para que todo se cociñe o xusto e necesario. Eu invito-vos a probar as nosas propostas, son fantásticas e xa vos digo que non poden pintar mellor. E se tedes calquera dúbida, estaremos 24/7 nas nosas redes sociais, @voltascoprato, ali estará todo pendurado, xa o sabedes.
Vamos con Merche Rodal, a ver como vai. Bueno, mira, Rodal, como vas? eu creo que moi ben. Ah, mira, este é frutti di mare. A ver, móstrame o teu frutti di mare. O teu frutti di mare. Aquí están os espaguetis e aquí tes... Ves, o Hola, que frutti di rico, mare. Merche. Temos os espaguetis que están al dente, Al dente cunha salsiña de tomate, e un pouco de manteiga. un anaquiño de manteiga, unha noz de manteiga. Vale. Temos os espaguetis por un lado. Moi ben. Agora, temos o frutti di mare por outro, temos que montar o cartoccio. O cartoccio, os paquetes. De papel de forno, non de Que, cartón. como lle chaman en Italia, o papillote. Vale. Facemos aí, montamos unha folla sobre a outra e doblamos tamén os laterais, vale? Doblamos así dun lado ao outro. E os E despois laterais. os laterais. Un lado Perfecto. e outro. Sí, como se fixeras un sobre, máis ou menos, non? Sí, e agora aí no medio Ah, vale. vamos a poñer uns pouquiños espagueti. Claro, entón entendo que é importante que os espaguetis estean ao dente porque despois ainda se van cociñar un Si pouquinho vai máis. ir outros 7 minutiños ao forno, entón Claro, poñemos aí uns espagueti, vale. poñemos uns lagostinos picadiños Perfecto. e poñemos outro de Que vas poñer un pouco de cada, non? un En pouco de todos. cada, porque aí pechado van a coller os sabores, todos vaise con o sabor do frutti di mare, vaise Sí. mesturar con todo este sabor rico dos E espaguetis. digo eu, botas tamén a auguiña, e digo eu, as cunchas tamén as estás metendo, non hai problema ningún. Non, home, non as comas logo. Home xa, oye. Dalle sabor, queda precioso. Vale. Que Ahora, guapi. outro cachiño máis de manteiga aquí. Claro, e que pechamos. ti agora chegas a calquera sitio, a unha mesa, pose iso así, e ábrelo, Claro, e porque a xente derrátese como esa manteiga. isto comese así despois. Hola, que paquete máis bonito. Facemos outro? Si, veña. No, Non dime, queres? no, dime que non, Dinche- que un dinche que no, listo. dinche que no. Bueno, pois mientras tanto vamos facer tamén a pregunta de concurso. Con que acompaña Merchi os espaguetis? Con que? Lagostino, ameixa e lura. Lagostino, ameixa e lura. 3. Frutos di mare. 3. Lagostino, ameixa e lura. 664 48 3419. Chamade a voltas co prato e Merchi. Metiches eso. No forno Sí. canto tempo? Ahora quero que este aí 7 minutos. Outros 7 minutos, como fixa exactamente cos espaguetis en cocción. Sí. 7 minutos, Perfecto. Non máis, Non máis, vamos a facer caso. Recordade, con que acompaña Merchi os espaguetis? Lagostinos, ameixas e mexillóns. 50 euros en xogo, chamade a voltas co prato. Agora, isto non. Isto é para facer o seguinte cartocho. Aproveito as cascas dos lagostinos para As cabezas, sofritilas e facer unha salsiña, porque Ah. isto está cheo de sabor. Claro. Despois as machucamos e cando abramos o cartocho, poñémolle por riba. Valle poñer unha salsiña. E que lle poñemos un pouquiño de coñá. Sí, coña. Aí, un pouquiño, vale? Moi ben. Que maravilla. Va a estar riquísimo É isto, super fácil facer esta salsa e dalle os pratos con marisco e como Dalle outro levalos nivel. aí a outro nivel, Dalle efectivamente. outro nivel. Bueno, pois deixamos a Merchi rodar aquí coa súa salsa que vai acompañar o seu... Cascas, coñac e un poquinho de aceite. O seu, como se chama? Nunca me sabe o nome. Cartocho. Cartocho. Esa é a salsa que vai acompañar o seu cartocho. Imos con Xulio Mato. A ver, Pois aquí estou. xa te vexo. Mira, o meu xa prácticamente está. Como ves, xa está hinchada a bolsa. De feito, estás incluso queimando a bolsa, non? Sí, pero a bolsa deixa que se queime. A bolsa que das igual. é dun solo uso. É dun solo uso. Eso non ten problema. Mira, por outro lado teño aquí un aceite que estou aromatizando, un aceite de oliva con perexil, romeo, un pouquiño de orego e aquí teño un aceite de allo, vale? Que estiven dobrando. Xa, pero Entón- non é marisco, xi. Non, non me fai falta marisco. O marisco está sobrevalorado. Bueno. Un saludo para as cetarias. Atención, o primeiro galego da historia que di que o marisco está sobrevalorado. Eu prefiro un peixe bo que un marisco, eh? Ti queres que nos veñan aquí ao plató? Non é por meterme con Merchi, pero se for un peixe bo... Ti queres que veñan os mariscadores e as mariscadoras aquí á porta do plató? Os mariscadores teñen que estar aí porque o marisco está moi bo, pero eu prefiro un peixe. Vale. Bueno, mira, Dentro de 2 semanas os mariscadores, que saia, Xulio, que saia. Imos poñer a andar. Que non, que me gusta moito o marisco. Vamos repartir cartiños, veña. Eva da Coruña, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien, bien. A ver, gustan as receitas que estamos facendo hoxe ou eres de outro tipo de elaboracións? Me encanta, sobre todo la de Merchi. Ai, a de Por Dios. Merchi, o fruto Moitas de grazas. mar, Merchi. Moitas No, grazas. pues vai falar con Merchi, claro que sí, Eva. Eva, que Moitas grazas. Merchi é verdade que fai unhas receitas espectaculares, non como a Xulio. No, hay algunas de Julio que también me gustan. No, pero la gracias. de hoy, yo muero por los espaguetis. Bueno, ademais, a mí
e que me deu moita curiosidade que empaquete os espaguetis. Sí, porque están... Faltalle un pouquiño, entón terminanse de facer no forno. Bueno, é unha boa receita para que anotes e fagas na casa. Veña, vamos coa pregunta de concurso cos 50 euros, Xulio Mato. Eu xa acabei, Vale, pero podo preguntarlle a xente da casa ou non? Sí, deixesme. A ver, Eva, imos alá. Con que acompaña merche os espaguetis? Con langostino, almejas y mejillones. Moi ben. Bueno, váleme, perfectamente. Moi ben. Un aplauso para Eva da Coruña, que leva os 50 euros. Gracias. Eva, clavache, le quedou chalura, eran 3, así que eran 4, pero dixeches 3, perfecto, está perfecto. Un bico moi grande, gracias por ver o programa e gracias por chamar, vale? Langostino. Estaba ben, Eva, levaches os 50 euros, un bico grande. Gracias. Chao. Gracias. Hasta loguinho, chao. E Xulio aproveitou, vai hasta aquí, dáballe igual que este falando coa xente da No, porque casa. falando de perfecto, isto está perfecto tamén. E trouxe os espaguetis. Aí vai. Ai, de Lady verdad. Ruditos. De verdad. Vou bater as cascas e despois xa falamos. Vale, pois marchamos. Vai facer a salsa. Vámonos de aquí. Vámonos, sí. Vámonos de aquí. Donde non nos queren, Quero ver a túa papillota do queixo do eso, cebreiro, eso. porque ten un aspecto maravilloso e ademais leva tamén moitísima verdura. claro. Veña, dalle aí. Mira, vamos a ir con esta, veña. Esta. Ca que ti queires. Vale, mira. Ahora chegou o momento de ver como está por dentro, vale? Uf, que nervios, No, nervios nada. Mira, abrimos así. A ver. Mira, Ala. mira como temos aí o queixo fundidiño. E agora, Guau, como se derreteu A o esto, queixo. vamoslle espolvorear. Estamos intentando que vexa a xente na casa ben. Vamos a abrir un pouquiño máis, porque a verdade é que é unha pasada como se lle foi derretendo, a ver, Mira. tampouco, Aí está. non me desfagas o chirme tampouco. Bueno, gañatas. así está ben, así vese na casa. así Mira vese que na casa. bonito, que ben arrecende. E Bueno. agora vamos a rematar cun pouquiño de pemento doce moído. Recordamos ya a xente da casa unha cama de verduras que levaba 2 pementos, cabaciña, levaba tamén A ceboleta, allo, moi pouquiño aceite. moi pouco aceite e por riba ese queixo do Ese cebreiro que queixo de deixou cebreiro que se que mira, que fundira. agora botamos este pouquiño de Bueno, aceite bueno. de oliva aromatizado tamén para darlle un toque ao queixo. E non hai queixo con verduras se non está acompañado dun anaco de pan. Bueno, vamos a dar un aplauso a Xulio porque o merece, Que fácil e que sinxelo fixeches e quedou increíble. É moi rico, E ademais. quedou moi bonito. Entón, agora se fai falta, eu podo axudar a Merchi, que estou... Queres vir? Sí. Queres vir? Vamos xunta a Merchi, veña, os dos. Vamos, Tira adiante. axúdoche, Merchi. Tira adiante. Mira, Axúdoche. estou... Non fai falta. Como vas? Eu creo que ben, estou facendo a salsiña, está batida. Que rica esa salsa, que aspecto ten, Claro, estamos... Ti non tens que falar ca xente? Sí. Por veña. Queres que... Circula, xa me quedo aquí con Merchi. Por vou falar eu co público mentre quedan aquí os dous traballando, vale? Arrancamos co público, veña, imos alá. Oh. Dale un aplauso, ahora podedesme dar un aplauso. Por favor. Non vale, é que me encantan os aplausos, verdad? A ver, Eva, como estás? Abrallada. Abrallada. É que, de verdad, estou como unha nena pequena. Está como unha moto, Estou como unha moto, é que son así. Pero son así. escoita, digo eu. É que non parece o mismo... Claro, non se parece nada ao que No. propuxeches ti, eso está claro, nada, porque non lles deu... ningún outro. Non, que vai, eles fan o que queiran. No, pero me encanta. Me encanta que falte como que queiro. Sí. Estás contenta? Sí, moi Aunque non che contenta. fixeran nin caso. Bueno, A ver, é parte dun canto do programa que non che fagan caso. ten que ser así. Se me fixeran caso serio, todo moi aburrido. Exactamente. Non. Mira unha cousa. Que che parece de Merche? Porque sei que o de Xuli foi te conquistando, pero de Merche tamén... Creo que me vou quedar con... Sí. Veremos a ver que pasa. Dille o público, espera. Non sei. Bravo, Merchi. Bravo, Merchi. Chamo-te agora para probar. Vale, veña. Eva, que está con nós, coxe, ven de Narón. Veña, imos aló. A ver, imos ao forno de Merchi Rodal. Que a xente defendéndote a morte no público, biches? Grazas, Bravo, Merchi, grazas. bravo. A ver, abre iso. Aquí está. Afumea isto. Ai, como arrecende isto. Atención, ímolo abrir, Ímolo abrir. Cuidado que isto queima un montón. Este é un paquete sorpresa, é como... Que queres, os cartos ou o paquete? O paquete! O paquete sempre. Vale, ahora abrimos. A ver... Mira, se irá por aí. ¡Hala! E ¡Qué agora, bonito, qué espectáculo, Ole, un aplauso para Merchi Rodal. vamos a abrir.
Está lle pedindo aplauso o público, non son eu, É o público, que lle están cantando de Merche. Que chulo, Merche. Agora, como boa pasta, non? Ten que levar un poquinho de queixo. Hola. E a salsiña que lle fixemos, que foi as cunchas dos lagostinos, co toquiño de coñac. Ai, Xulio, telo complicado, Que va, marca. Telo complicado, Eso é... Son dúas super receitas. Tedes que probalas na casa porque as dúas merecen un montón a pena. Moi ben. E Maravilloso. un poquinho de eurego. Pois imos coa segunda pregunta de concurso. Quieto, Xulio, aquí conmigo. Que tipo de queixo utiliza Xulio? Febreiro. É un sitio, tampouco é difícil de... Non? É unha aldea. Aí está. Que tipo de queixo utiliza Xulio? Febreiro. 664 4834 19, chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Merche rematou, polo tanto ten que vir probar Eva de Narón. Un aplauso para ela. Eva, ven. Ven como unha moto, vente. Ven como unha moto, Eva. Ponte aquí, esta é a zona de probar. É que... Bueno, pois Eva de Narón, É que... xa sabes como vai o conto. É que a mí me gustan os dous. Tes un minuto para probar os dous. Así que cando queiras... Xa podo. Adiante, claro que podes. Mira, Dalle aí. dalle. Está me dando envexa, porque hoxe a verdade é que... A verdade é que o nivel está moi alto hoxe, Alto... Está quemando, claro. No, sí, queimando tamén. No, sí. Xa está el amor, niño. Veña, repartimos cartiños. Imos a Boi Morto. Inmaculada, que tal? Boa tarde. Buenas. Como estás? Ben. Estás ben? Bueno, eres casi veciña miña, tens que estar de maravilla. Se eres veciña de Arzúa, casi... Ai. Xa. Eso é unha maravilla. Mira, Inmaculada, imagino que quererías probar isto que estamos facendo, non? A ver, eu estou na calle, a ver. En la calle non... Como? Non sei que dixetes, Inmaculada. Non entendí, pero bueno, non pasa nada. Estou na calle. Ah, que estás na calle, vale. Pois vamos polos 50 euros, veña, imos alá. Que tipo de queixo utiliza Xulio? Ai, é que non sei. Será o dou Joa? No, é outro. Vouche dar outra oportunidade. Vouche dar outra oportunidade. É unha aldea moi alta no monte, en Lugo. Será o do Bierzo? Como? No, sentímolo moito, Inmaculada, non che podo dar os 50 euros. Era o Cebreiro, Inmaculada, era o Cebreiro. Bueno, moitas gracias por chamar, un bico grande para ti e para a xente de Boi Morto. Vale, chao. Chao. Taloiño, Inmaculada. Ui. Eva de Narón, probaches, non? Ui, probei, pero... Eva de Narón, super Mira, fan do programa. Me encanta. Estás como... Me encantan os dous. Mellor na casa ou aquí? Aquí. Aquí. Eu quero volver, podo volver? Podes volver cando queiras podes volver. Pois imos alá. Eva, quen gaña unha voltas co prato do día de hoxe? Xulio Mato! Sinalou de Xulio Mato, Sí, son testigo, Atención, gañou o queixo de do Cebreiro o marisco de Merche, Espectacular. Sinto. Increíble. Bueno, Eva, pasáchelo ben, non? Me encanta. Pasáchelo ben. Moi ben, me encanta. Pois Os dous, pero... Nos encantadísimos de que estiveres aquí. Señoras, señores, nos marchamos. Lembren que o lunes temos máis receitas na voltas co prato. Queden cora galega. Chao.